Ven de lanzar dous smartphones no mercado español, o Mi Smart Smile e o Mi Smart Wink, e hoxe temos aquí o Smile para facerlle o unboxing. Imos ver pois que contén na caixa. Bueno, pois como vedes, o primeiro que nos atopamos é o propio terminal. Son 4 polgadas. Si seguimos abrindo, vemos que venen cos cascos, o cable micro USB, o cargador, a batería, son de 1500 mAh. É unha funda que lle podemos poñer ao terminal para protección. Por o demais, certificado de garantía e manual do usuario, que, bueno, supoño que poucas veces será usado. Pois isto todo o que contén a caixa do Wolder Mi Smart Smile.